É tempo de compromiso e esforzo. Non somos todos iguais. Nós traballamos contigo. Sabemos gobernar mellor. Facemos políticas para as persoas e fronte á crise. Estamos do lado do benestar da maioría, do teu lado. Queremos concellos para traballar e para vivir. Comprometidos co galego, coa cultura, con nós. Co BNG hai alternativa en Galiza e futuro para os concellos. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa. Hai futuro. Hai alternativa, hai futuro. Vota o BNG. Ben, boa tarde. Benvidas e benvidos, veciñas, veciños, amigas e amigos do Bloque Nacionalista Galego. É unha honra para min exercer de responsável comarcal nesta aula da cultura de Betanzos. Moitas grazas á localidade de Betanzos por ser a mellor anfitriona deste acto político no que nos agrupamos xente da vila e tamén da Bisbarra, recoñecendo e valorando a importancia de Betanzos, mais tamén da súa contorna. En Bergondo e Paderne producimos horta e flor. En Aranga e Irixoa, leite e carne. En Oza dos Ríos, madeira. En Miño, turismo. E en toda a Bisbarra, desde a montaña ata o mar, disfrutamos dunha natureza fermosa e dun patrimonio espectacular. E logo vimos a vila para comerciar cos nosos produtos e para mercar nun comercio local que tamén xera emprego e riqueza aquí mesmo. É o lóxico e o natural, mas hoxe en día as políticas pensadas para a defensa dos grandes capitais e non das persoas rompeu este equilibrio e levounos á situación de crise que estamos a vivir. Non serán os que queren reinventar o capitalismo quen nos saque desta difícil situación. Eses que agora demandan axuda dos poderes públicos especularon antes para o seu beneficio, reclamando tamén que se deixara funcionar os mercados. Cando vai ben, amáñanse sós, e cando veñen mal dadas, reparten as perdas e piden a nosa solidaridade. Mas a culpa non é só dos mercados. Se hai especuladores, tamén é porque hai políticos irresponsáveis que deixan facer e desertan das súas obrigas. As políticas neoliberais do PP e do PSOE leváronnos ata onde estamos e, por suposto, tal e como seguen a defender ese modelo económico, non nos van sacar desta crise. Só con políticas que defendan os nosos sectores productivos, os servizos públicos de atención ás persoas, a xeración de emprego de calidade, poderemos sair desta situación. Hai alternativa, aquela que pon os intereses das persoas por encima dos intereses dos mercados. Só hai a alternativa do Bloque Nacionalista Galego. Quen queira defender o noso e sacar a este país da desfeita a que nos teñen levado, teno doado o vindeiro 22, coller a papeleta do Bloque Nacionalista Galego. Se a primeira preocupación das persoas neste momento é o desemprego, tamén o é para o BNG. Os nosos sectores productivos, a agricultura, a gandeiría, o marisqueo, os produtos artesanais, o comercio local, son fonte de emprego e riqueza nun entorno rural, onde non virá ninguén salvarnos como non o fagamos nós mesmos. A nosa cultura, o noso patrimonio, eso que hai aquí e non noutros lados, eso que nos fai especiais, diferentes
Eses asuntos onde outros ven problemas e dificultades ou un estorbo, nós vemos oportunidades. É inadmisível ter un casco histórico como o de Betanzos deixando que caia todo nunha morea. É un delito vivir de costas ao Mandeo, deixalo encherse de minicentrais que rouban a súa auga e matan a súa riqueza. Os concellos do BNG son axentes de dinamización económica, de xeración de emprego, aproveitando e poñendo en valor os nosos recursos e defendendo os servizos públicos fronte a aqueles que só queren desmantelalos e privatizalos. Só o BNG escoita a xente e por iso leva nos seus programas auténticos planos de participación cidadá para que os concellos deixen de ser fortalezas pechadas e pasen a ser lugares de portas abertas nos que as veciñas e os veciños atopedes, solucións aos nosos problemas. Volvemos ver nesta campaña como o PP e o PSOE compiten por ver quen destapa máis lixo. O PP está a utilizar a mesma estrategia das autonómicas, mentir, emporcallar, enliar, tentar desprestixiar o traballo político, pois cando se trata de xogar na lama está claro que sempre levan as de gañar. Non podemos permitilo. No BNG reivindicamos o xogo limpo, a loita das ideas, a comparación de programas e rendir contas do traballo desenvolvido. Nos días que levamos de campaña e nos que nos quedan por diante, as mulleres e o home do BNG fixemos e faremos mítines, percorreremos os camiños, editamos información para chegar ás vosas casas explicando claramente os nosos programas para os concellos. Iso é o que imos decidir o vindeiro 22. Non se trata, neste momento, de escoller o próximo presidente de Xunta ou do Estado. Tempo haberá para iso. Neste momento toca decidir quen queremos que conduza os nosos concellos. Non debemos nen podemos manternos á marxe. Se calamos, gañan os de sempre. Gañan os que deixan facer os mercados, os que lle deron os nosos cartos aos bancos para que logo eses mesmos bancos nos digan que non somos solventes. O día 22 hai que escoller, por unha banda, o proxecto do Bloque Nacionalista Galego, un programa de goberno ilusionante, innovador, comprometido coa xente e co país. Pola outra, máis recortes nos servizos públicos, desmantelamento dos nosos sectores productivos, ataque permanente ao noso patrimonio, á nosa cultura e ao noso idioma. O vindeiro 22 debedes escoller entre equipos de persoas íntegras e valentes, as listas do Bloque Nacionalista Galego ou os cómplices da trama Gürtel, os alentadores de tránsfugas, os que minten e emporcan a política. O vindeiro 22, en Galiza, hai alternativa. Nos concellos hai alternativa. E, por suposto, hai futuro. Un futuro moito mellor co Bloque Nacionalista Galego. Remato, amigas e amigos, pedíndovos o voto nos vosos concellos para o BNG e dándolle a palabra aos meus compañeiros, primeiramente, Guillerme Vázquez, o noso portavoz nacional, e a continuación Enrique del Río, candidato do BNG á alcaldía de Betanzos e, por suposto, sen dúbida, o mellor alcalde que pode ter Betanzos. Con eles vos deixo. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Como sempre, agradecerlles a súa presencia aquí. É verdad que eu sinto o calor da súa presencia, tamén teño que decir que o dos focos, francamente, axuda e moito, non? En calquer caso, é un ambiente caluroso, un ambiente nacionalista, un ambiente para enfrentar con ánimo e entusiasmo as vindeiras eleccións municipais, donde temos que escoller, naturalmente, alcaldes e alcaldesas nos concellos, pero onde tamén temos que elexir políticas. Falaba a compañeira acertadamente que na situación
na que estamos a vivir, digan o que digan, só hai dúas opcións. Ou se aposta por políticas continuistas, por políticas da dereita, que xa sabemos que resultados teñen, ou se aposta polo Bloque Nacionalista Galego. Non queda outra. Ou votamos, polo tanto, aos que representan os partidos que gobernan en Madrid e Santiago, ou, dende logo, apostamos polo Bloque Nacionalista Galego. O BNG é a única alternativa real en Galiza frente á política da dereita, frente ao Partido Popular. O BNG é cambio na política económica. O BNG é defensa dos intereses de Galiza. Si, nós decimos que Galiza primeiro. Galiza primeiro. Xa está ben de tanta solidaridade, de tanta política que practican estos onde Galiza é o último. Os nacionalistas galegos decimos Galiza primeiro, porque é a maneira de sair para adiante. O BNG é política con mayúsculas, con valores, valores da democracia, do nacionalismo da esquerda, os valores que nos ensinaron Castelao ou Bóveda. E o BNG é tamén dignidade, orgullo de ser. Nós estamos orgullosos e orgullosas de ser galegos e galegas. Estamos orgullosos e orgullosas de falar galego. Nós non nos avergonzamos de ser galegos. E digo isto... E digo isto porque nós somos un gran pobo. Un gran pobo, tan emprendedor, tan bo, tan traballador como calquera outro. Seguro que non mellor que calquera outro, pero non peor que ninguén. E, polo tanto, haberá quen vos dirá que de orgullo, da dignidade, deso non se vive. Pois eu digo que sí, porque cando un empeza a pensar aquela afirmación, hai que facerse respetar. Hai que facerse respetar. E como nos faremos respetar sin orgullo, sin dignidade, sin afirmar que somos o que somos? Pero como van a respetar a aqueles que negan o que son? É absolutamente imposible. Polo tanto, falamos de emprego, falamos de situación económica, falamos de problemas da xente, e no noso país é fundamental creer nas nosas potencialidades, defender os nosos sectores económicos básicos, abandonar, polo tanto, definitivamente, a política casposa, bella, da dereita e do centralismo. Non queda outra. Para que este país prospere, nacionalismo e esquerda, Bloque Nacionalista Galego, non hai outra. Polo tanto, de eso deberíamos estar falando, deberíamos estar preguntando, e o señor Feijóo debería estar respondendo sobre estes deberes que non ten feito. E non ten feito o deber que ten como presidente da Xunta de Galiza de facer posible que no noso país disminuya o problema do paro. Creen que o noso destino é seguir indo á emigración. Agora a veces xa nin se privan. Eu teño visto anuncios de prensa que din o seguinte: prepárate para ir a Alemania. E dende logo eu digo o que decía Castelao: Galiza non pode seguir sendo unha fábrica de carne humana para exportación.
Ese non é o noso destino. E, dende logo, por tanto, o señor Núñez Feijóo, en lugar de dedicarse ás argalladas nas que anda últimamente, ben podería defender algo este país, ben podería responderlle a xente por que, dende logo, dende que goberna, o paro non só non disminuye, sino que aumenta. A política da dereita, e política de dereita é a que fai o goberno central ou o goberno da Xunta. A mesma política de dereita é letal para a xente. A política de dereita non crea emprego, destruye emprego e o fai ademais cada día peor. Esa é a realidade da política da dereita. En realidade fan todo eso simplemente para que Botín engorde as súas xa ben forradas arcas. Polo tanto, esa política hai que cambiala. Vainos a vida en cambiar esa política. Temos, dende logo, a alternativa de facerlles caso, de pensar que nada se pode cambiar, de que mellor é resignarse, que total para que implicarse, que sigan facendo. Podemos facer eso, pero asegúrovos que facendo eso, cada día as cousas empeorarán. Dixémolo hai 2 anos, cando empezaron a tomar as medidas que toman, hoxe é unha demostración. Cada día empeorará. E así vemos como se rebaixan as pensións, se aumentan os precios, os salarios baixan, os xóvenes non teñen emprego. No caso de telo, con que salario? Con cal? Con 400, con 500, con 600. Eu digo, e vos o sabedes, que hoxe para un xoven ser 1000eurista é un luxo filipino, de cando Filipinas era algo. Un luxo filipino. E isto non pode seguir así, co despido barato, e todo aguantado co colchón social. Ou como se está aguantando esta situación se non é co apoio das familias, dos pais, dos avós, tapando burato tras burato. E a pregunta que temos que facernos é canto vai durar o colchón. Porque o colchón, a base de quitarlle plumas, a base de quitarlle muelles, non queda colchón. Polo tanto, é urxente darlle a volta a esta política. Unha política, ademais, que constituye un círculo vicioso, impide que melloren as cousas. Si baixan os salarios, se o pensionista lle quedan menos cartos a fin de mes, porque ademais están subindo os precios da luz, etcétera, etcétera. Si cada vez hai menos capacidade de consumo, e entonces como se vai a reactivar a economía? Porque entón as pequenas e medianas empresas non venden, os autónomos pechan, e así sucesivamente. E todo, volvo a decir, para que sigan engordando os botines de turno. Eu, que non me gusta ás veces falar por falar, vos vou a comentar unha noticia que sai hoxe nos medios de comunicación. O Banco de Santander pretende repartir 300 millóns de euros entre 250 executivos. Bueno, facendo a media a máis de 1 millón por barba. Pero isto como bonus, isto como extra, como unha paga extra para ese magnífico traballo que están a facer. Polo tanto, nós si decimos o que cala Rajoy ou o que cala Feijóo. E que a política hai que facela pensando na solvencia das familias, na solvencia das persoas, e non, como están facendo, na solvencia da banca, que se ve que é solvente, que lle sobra ademais para repartir, hombre. E iso hai que modificalo. É verdad que tamén vos dirán que non hai cartos, que non hai maneira de atender as necesidades porque non hai cartos. E eu creo que todos e todas sabemos perfectamente
que cartos hainos a esgalla. Bueno, acabo de falar de algúns que teñen cartos hasta para repartir. O único problema que temos é que os cartos, moitos cartos, téñenos uns poucos. Ese é o problema que hai. E eses poucos que en este momento prácticamente non pagan impostos, si contribuíran con unha parte desos magníficos excedentes que teñen, si habería cartos para atender múltiples necesidades da xente. Eu tamén vos quero comentar que, dende logo, hai quen di que os recortes de hoxe son necesarios e inevitables. E, ademais, que os recortes de hoxe van a ser o benestar de mañán. E vos lo din. E moita xente incluso o creerá. Si, dirá, sí. Hai que facer sacrificios hoxe para mañá, desde logo, vivir mellor. E eu o que vos digo é que isto é falso. Os recortes de hoxe son os recortes de mañá. Non van a devolver os dereitos se non peleamos por eles. E esa é a auténtica realidade. O Bloque Nacionalista Galego é a alternativa na Galiza ao Partido Popular. Non é xa porque o digamos nós que o decimos, e o sabemos, é que tamén nos lo está dicindo o Partido Popular. O señor Feijóo insiste día tras día en que non votedes o Bloque Nacionalista Galego, día tras día. Por un lado, nos conta historias fantásticas que veñen a decir aquelo de que votar BNG é votar o PSOE. Mais aínda, votar BNG é votar Zapatero. Eu non sei se algún dos que estades aquí se vai a equivocar. Eu o que necesito aclarar é que, como Feijóo últimamente fala en trilingüe, como é trilingüe a veces non se expresa ben e necesita traducción. Traducido ao galego, o que nos ven a decir o señor Núñez Feijóo é que o seu problema é que se votades BNG, o Partido Popular non entra nos concellos. Eso que nos quere decir o señor Núñez Feijóo. Polo tanto, como estou convencido que non tedes ningún interés en que entre nos concellos, votade Bloque Nacionalista Galego. Terá un problema o señor Núñez Feijóo. Consigamos incluso que teña dolor de cabeza, que é iso que temos que conseguir entre todos e todas. E tamén volve, bueno, podíamos dir aquedo, vuelve el hombre, pero no, volve o austero. O austero está na campaña da austeridade. Estos do Partido Popular, como sabedes, levan unha vida monacal. Monacal. Son, eu digo estes días, que don Alberto I el austero. Un exemplo para todos nós. E hoxe fala outra vez de coches. Que non vos sonará isto dos coches. En esencia ven a decir, claro, estos do Bloque, bueno, se os votades, en realidad o do Bloque o único que quere é subir en coche, estar nos cargos, subir un coche, cobrar salarios, en fin, este tipo de cousas, en coches, non? A mí o dos coches sempre me chamou a atención, porque mirade, eu son, e algún falaba con algún dos que estaban aquí antes, eu son dos que en algún momento da miña vida, hai ben anos, estaba, dende logo, loitando pola democracia deste país. Normalmente facíamos a pé, e se había algún coche correndo detrás nosa, era da policía. Pero nese mesmo momento, xente hoxe do Partido Popular xa estaba no coche oficial. E dende aquelas nin se baixou. No, eu vos digo isto porque ten a súa gracia este tema dos coches. En calquer caso, sempre teremos que ter en consideración o que o adversario di de nós e contrastalo co seu exemplo. Non se o demo. Home, eu non teño esa constancia, pero igual é que estou preocupado e non me dou conta.
en fin, de que o meu problema é subirme a un coche oficial, non? Entón vámoslo contrastar cos do Partido Popular. Os alcaldes e as alcaldesas do Partido Popular en coche non van. Van en burro últimamente, non? En coche non van. Os do Partido Popular nos concellos salarios non cobran. Ademais, os do Partido Popular non comen a conta dos concellos. Dios mío, a que non? Para nada. E, ademais, non usan o teléfono. En conclusión, os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular facer non fan nada. Polo menos, nada bo. Eso que quede absolutamente claro. Pero falando de santa austeridade. Pero venga a darlle que te pego. Miren vostedes. Austeridade. Estes son algúns exemplos da austeridade do Partido Popular. Unha persona ben coñecida, o señor Aznar, expresidente do goberno, cobrando salario de expresidente, é conselleiro tamén de Endesa. De Endesa, aquela que tamén el privatizou, está en ese consello. Compatibilizando ambos salarios, unha proba evidente da austeridade. O señor Zaplana é o delegado en Europa de Telefónica. Bueno, por certo, desa mesma empresa que canto máis beneficio ten, máis traballadores quere despedir. Agora quere despedir 6.000. O señor Rajoy fai compatible non sei cantos salarios. Eu recordo un programa que era aquel, eu teño unha pregunta para vostede, e ao mellor, eu creo que o dato non o levo mal, eu teño unha pregunta para vostede e alguén lle preguntou, e canto cobra vostede, señor Rajoy? E dixo que, bueno, en realidad viña a saber, como non sei, pero bueno, algo máis que usted. Ou podemos ter a la señora Cospedal, outra austerísima dirixente do Partido Popular. Polo tanto, miren vostedes, é que xa está ben de volver as mesmas trapalladas, as mesmas repetición de xogadas da campaña electoral anterior. Porque de verdade, donde únicamente amosa austeridade o señor Núñez Feijóo é na creación de emprego. Aí sí, aí absolutamente austero. Non solamente non crea ningún, sino que vai destruindo uns poucos. Tamén é certo que agás na creación do emprego familiar, porque aí o Partido Popular sí que crea emprego. Ben é certo que das súas familias, pero ao final emprego é. Emprego en que é maestro, por poñer un exemplo, o señor Baltar, por decir algo, que é aquel que ten 40 porteiros para 2 portas, con tal de facer felices os seus veciños. Polo tanto, eu creo que, xa está ben. A austeridade non é necesario predicala tanto. O que é mellor é practicala un pouco mellor. E ao final, o señor Feijóo cree que o ladrón cree como o ladrón que todos son da súa condición. E ao mellor eso é o que o ten trabucado nos últimos tempos. Bueno, para ir acabando, o que lles quero decir é que o 22 de maio, naturalmente, temos a posibilidade de elexir. Temos tamén a posibilidade de quedarnos na casa. Podemos non ir a votar. Se non vamos a votar, e dende logo, se non imos a votar polo Bloque Nacionalista Galego, seguirán ganando os mesmos. Seguirán facendo as mesmas políticas. Por certo, o Partido Popular, despois do 22 de maio, fará novos recurtes en sanidade, en educación, en servicios sociais, os fará. Polo tanto, votar BNG, porque o que lles quero decir tamén é que aquí non se trata de elexir entre o mal menor. Hai quen lles di que todos vostedes, por poñer un exemplo, teñen un xamón. E dese xamón un di, mire que eu só lle quito 8 rebanadas, bótame a min 8 lonchas, bótame a min porque se ven aquel vai che quitar 10 lonchas. E a cuestión non é elexir entre quen che quita máis lonchas do xamón. A cuestión é saber que o xamón é noso. E ese xamón está para que o comamos nós
os amigos e a familia, non para que nos lo vaya a comer a banca e aqueles que nos din que, mira, confórmate con que eu che quito 3 lonchas. Trátase de votar Bloque Nacionalista Galego e, dende logo, por eso nos pedimos o voto para as persoas que non se resignan a seguir en esta situación, as persoas que vos sentides galegos e galegas de corazón, que vos sentides de esquerda, as persoas novas que aspirades a un futuro mellor, vos pedimos o voto para o Bloque Nacionalista Galego. Porque é certo, digan o que digan, hai alternativa, hai futuro. Tamén hai, aquí dende logo, en Betanzos. En Betanzos hai BNG e está Enrique, que será o mellor alcalde, ademais o máis alto e o máis guapo. Polo tanto, apoiade o Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde, amigas e amigos. No nome do BNG e no meu propio nome, quero darvos as grazas por facernos sentir hoxe o voso apoio e o voso alento. Antes de comezar, quero agradecer tamén a presenza do noso portavoz nacional, Guillerme Vázquez, que ven de precederme no uso da palabra, e de todos os candidatos e candidatas do BNG nos concellos da comarca. É o momento da alternativa. É o momento da alternativa do Bloque Nacionalista Galego. E é que afrontamos unhas eleccións municipais no medio dunha profunda crise económica e social. Ben de referirse Guillerme precisamente a toda esa liña de recortes, de rateo en prestacións sociais que practican desde o Goberno Central e desde a Xunta de Galiza o PSOE e o PP, facendo ver como quen que están preocupados dunhas hipotéticas eleccións ás Cortes Xerais. E mentres todo iso pasa, medra o paro, volta a fantasma que nunca se fora de todo da emigración xuvenil e afúndense as economías familiares e as pequenas empresas. PP e PSOE están de acordo en que a crise apague ou apaguemos, falando millor, a xente do común. Os dous están de acordo en indultar a quen realmente provocaron esta crise económica. PSOE e PP asfixian un pouco máis cada día as familias e as pemes. PP e PSOE pretenden sair desta crise aplicando precisamente as mesmas medidas que nos trouxeron ata esta crise. Pretenden restaurar o que Lula da Silva chamou economía de casino con máis economía de casino. Claro que hai alternativa para iso. E diante de cada un destes embates contra conquistas que criamos consolidadas, houbo que se posicionar. E uns e outros demostramos de que lado estamos. E o BNG demostrou que estamos a carón da xente que sofre a crise e que mantemos este discurso en Betanzos, en Santiago, en Madrid e onde faga falta. Houbo outros que preferiron poñerse de perfil nun localismo cateto como quen que en Betanzos non había xubilados aos que lle recortaron a pensión ou prexudicados pola suba da auga que fixo Feijóo ou a suba da luz que aprobou o goberno Zapatero. E houve outros máis que berraban ou calaban en función do equipo no que xogaban, pero que compartían as mesmas receitas porque comparten o mesmo modelo. Finalmente, e felizmente, estamos outros, os que defendemos unha alternativa, os que defendemos os intereses das maiorías sociais e que o demostramos, ademais, cada día, incluso desde o ámbito local. Opuxémonos e opoñémonos aos seres políticos que a Xunta de Feijóo aprobou para a Emesa e opuxémonos tamén á suba dos impostos e das taxas municipais no medio desta crise que estamos a padecer. Porque se de algo estamos certos é que ante esta situación os poderes públicos non poden inhibirse, que un goberno cruce os brazos mentres as familias quedan sen ingresos non é que un goberno sexa neutral, é que está a ser cómplice con un drama que afecta a máis dun milleiro de fogares só en Betanzos.
e as persoas son o norte do compás que marca o camiño do BNG. Por iso queremos converter o goberno local nun aliado da xente, contribuir a xerar emprego e benestar desde o goberno municipal de Betanzos, orientando o investimento do Concello á economía produtiva e orientando o investimento tamén ás prestacións e aos servizos sociais, porque as prestacións sociais son dereitos e porque os dereitos non poden xogarse nunha poxa con desculpa da crise. Por mínima que poida ser a achega, que poida facer un goberno local para paliar os efectos da crise, toda axuda é pouca. E en tempos de crise, máis que nunca, hai que investir nos servizos públicos, apostando polo sector público fronte ás privatizacións que outros defenden e practican. Poñer os recursos do Concello ao servizo dos veciños e as veciñas e facer un esforzo de investimento nas políticas de benestar para as maiorías sociais. Que non veña Feijóo a falarnos de austeridade nun concello cunha alcaldesa do PP que gastou máis en macetas que en bolsas para material escolar para os alumnos con menos estudos. É que non imos admitir leccións deste señor que pon de exemplo a María Faraldo, esa alcaldesa que estragou os cartos do Concello en gastos suntuarios e en ocorrencias extravagantes que nada aportan ao benestar, que nada aportan ao crecemento económico de Betanzos, mentres o que si fixo foi deixarse en atender as verdadeiras necesidades da xente deste Concello. María Faraldo bloqueou a apertura dun centro de día público en Betanzos. No BNG queremos abrilo canto antes. Queremos abrilo no edificio do antigo ambulatorio que hoxe está desocupado e comeza a deteriorarse. Con este investimento relativamente modesto, poderemos dar atención ás necesidades das persoas maiores, dos discapacitados e dos dependentes. É un servizo máis que necesario que ademais permitirá dar un alivio aos centos de veciños e veciñas que a diario coidan a un familiar que se atopa nestas situacións. Queremos conformar un goberno local que sexa un aliado da xente. Conciliar a vida familiar e laboral é un reto para moitas persoas e o goberno local ten que achegar o seu grande area para facelo posible. Por iso, garantiremos desde o goberno local unha oferta de actividades extraescolares gratuitas e promoveremos programas de educación municipais para dirixidos aos escolares. E buscaremos tamén asinar convenios coa Xunta de Galiza para utilizar os equipamentos dos centros públicos fora do horario lectivo. Deste xeito, os equipamentos dos colexios públicos servirán tamén para cumprir con un obxectivo social máis amplo, acoller actividades culturais e deportivas ou apoiar aos propios estudiantes coa apertura das bibliotecas escolares. Para o BNG, o ensino é un dereito universal corrector de diferencias sociais. Por iso, o goberno que encabezarei a partir do 22 de maio poñerá a disposición da Xunta os terreos precisos para a construción dos centros de ensino públicos que Betanzos necesite, anticipándonos aos problemas de masificación e garantindo prazas de abondo para todos os nenos e nenas. Xusto, como vedes, o contrario ao que estivo a facer o goberno municipal do Partido Popular. María Faraldo adiou canto puido a construción dunha escola infantil que fai moita falla en Betanzos. Mentiras e manobras de moi difícil explicación fixeron que se estea a construir aínda agora unha galescola que tiña que entrar en servizo aló polo 2008. Temos o dubidoso privilexio de contar cun colexio público, o Vales Villamarín, que é o máis saturado de toda Galiza. E tivemos, de certo, a desgraza de ter unha alcaldesa que paralizou irresponsablemente a cesión dos terreos nos que se tería que ter construído xa un novo centro que solucionase a saturación do Vales Villamarín. Ademais de non acabar co problema, cando se creou a alarma social ante a posibilidade de que pudese quedar alumnados en prazas no colexio por primeira vez na historia, María Faraldo tratou de calmar os ánimos afirmando que non eran rapaces de Betanzos os que poderían quedarse en praza, como se os nenos de Coirós e de Paderne non tivesen tamén dereito a unha praza de ensino público gratuito no colexio que lles corresponde. Que non veña tampouco Feijóo a firmar pactos publicitarios contra o localismo vendo como actúa María Faraldo. Que non nos den leccións en eso tampouco.
Queremos tamén implicar ao Concello na creación de emprego. Iniciaremos canto antes a redacción dun novo plan xeral para desenvolver solo industrial e potenciaremos o papel da Axencia de Dinamización Local para atraer as empresas que resulten interesantes para o modelo de crecemento que queremos para Betanzos. Abriremos un viveiro de empresas, con locais de baixa renda onde poidan dar os seus primeiros pasos as ideas dos emprendedores e emprendedoras e impulsaremos decididamente o centro comercial aberto para dar un respaldo decidido ao primeiro creador de emprego estable e de calidade que ten esta cidade, porque o antídoto fronte á crise e o desemprego en Betanzos escríbese con C de comercio, do pequeno comercio. Betanzos conta cun enorme potencial turístico, que está en boa parte ainda por explotar. Para nós, o modelo turístico que debe aspirar Betanzos ten que combinar o turismo cultural e o turismo medioambiental e debe ser un importante motor económico na creación de emprego e na dinamización económica da cidade. Poñer en valor o patrimonio, o casco histórico, os ríos e a ría, seguro que ha de abrir novas posibilidades de emprego e o Concello ten que estar moi atento para xenerar o maior número de postos de traballo posibles. Tamén impulsaremos o Centro Municipal de Formación Ocupacional e homologaremos máis titulacións que sexan demandadas realmente polo mercado e asesoraremos e facilitaremos os trámites ao alumnado para que funden os seus propios negocios. Queremos facilitar o acceso á vivenda para todos e para todas, e dun xeito especial para a mocidade. Redactaremos un novo plan xeral canto antes desde unha óptica progresista e primando o interese público, o interese de todas e todos, sobre os intereses particulares dunha minoría privilexiada. Impulsaremos un desenvolvemento sustentable que permita conseguir solo para a vivenda de promoción pública. Elevaremos adiante unha política decidida de rehabilitación de vivendas, tanto no casco histórico como noutros barrios e aldeas da cidade. Estaremos contribuindo así a baixar o prezo da vivenda e, polo tanto, a facer a vivenda máis accesible para todas e para todos. Estas son algunhas das propostas concretas que temos recollido no noso programa de goberno, ese documento que vai a marcar a nosa acción de goberno a partir do vindeiro 22 de maio. Para facelo non contamos con grandes empresas de mercadotecnia nin nada polo estilo. Escribímolo entre todas e todos os compañeiros do BNG, de xeito participativo e aberto, contando tamén con todas as achegas que nos quixestes chegar e con todas as achegas que nos fixeron as entidades e asociacións de Betanzos. Son máis de 200 propostas concretas, viables e moi meditadas para que Betanzos dea o mellor de sí e para saír do estancamento e indecisión actuais. E con semellante xoia nas más, con semellante aval, comprenderedes que a campaña do BNG sexa a das ideas. Non pode ser doutro xeito. Temos moito que dicir, moito que explicar e moitos motivos para convencervos como para perder tan só un segundo en ataques personais contra outros candidatos que non van a solucionar os problemas que ten Betanzos nin van a amañar nada. Solo que non ten nada que decir, que non ten propostas que poñer encima da mesa é quen ten que recorrer a campaña do insulto e da descalificación para poder presentarse con algo diante dos veciños. En todo caso, aí queda esa campaña para o PP e para o PSOE. No BNG temos ideas e vamos a leválas hasta o último curruncho deste Concello. E no proxecto de cidade que estamos a explicar por todos os barrios e parroquias de Betanzos vai incluída tamén a necesidade de democratizar o Concello logo deste mandato absolutista do PP. Abrir portas e ventás, ventilar, facer que entre a luz, que corra o aire, que o aire sexa respirable, porque o Concello non é unha propiedade privada nin particular de ninguén e porque ningún alcalde pode dispoñer del como se fora a súa casa ou o seu cortijo. Todas e todos os veciños son os donos do Concello e así teñen que ser tratados con independencia das ideas que teñan. No mandato que remata, non todos os veciños tiveron as mesmas oportunidades para acceder a un emprego público. Non todas as empresas foron tratadas do mesmo xeito para traballar para o Concello, mas a partir de maio, desde logo, esta situación vai a mudar.
E vai a mudar porque o BNG é a única forza da corporación coas máis limpas na súa xestión de goberno. O único grupo que non provocou reparos legais de ningún tipo cando actuou desde o goberno municipal. De outros é o patrimonio de sentencias millonarias lesivas para os intereses de todos os betanceiros e betanceiras. Outros son os que mereceron que os seus contratos remataran diante da Fiscalía. En cambio, o BNG practica unha política de respecto absoluto coa legalidade e cos cartos dos contribuintes para transformar a realidade e poñela a favor das maiorías sociais. Polo tanto, o noso compromiso é o dun concello coas paredes de vidro, onde a xente vexa en todo momento que é o que se fai cos seus cartos. Transparencia e participación reais, porque de verdade creemos que a xente ten que participar activamente na xestión do concello e non só depositando un voto cada 4 anos. É tempo xa de rematar cos gobernos en pobo, que dicía Gabriel García Márquez, e de erixir gobernos do pobo e para o pobo. Ou, como dicían de outro xeito, que sexa certa os 365 días do ano aquela bella proclama de que sexa o pobo quen máis ordene. Amigas e amigos, falo vos hoxe da ilusión dun grupo de xente decidida a mellorar as condicións de vida dos seus veciños e veciñas. O do BNG é o único proxecto de cidade que está posto en riba da mesa. De verdade que me gustaría ademais ver os outros para ver que propoñen. Queremos transformar a realidade e que Betanzos despregue todo o seu potencial. E temos o proxecto e temos un equipo serio, rigoroso e competente para leválo a cabo. Na nosa cidade hai un malestar generalizado co goberno que Betanzos padeceu estes últimos 4 anos, con esa inestable coalición de PP-C por B das ocorrencias, os dispendios e as escenificacións ao máis puro estilo Pimpinela. Javier de la Fuente puxo na alcaldía María Faraldo sabendo como é, que concepto tan ruín ten da política e que obras iba a levar adiante, e volverá a poñer o PP na alcaldía se ten a ocasión. O PSOE puido apartala e non o fixo por interese electoralista. Só o BNG é a garantía de que o PP non siga utilizando o Concello de Betanzos para cumprir os caprichos da alcaldesa e os seus amigos. Só o BNG é o garante dun goberno local ao servizo das maiorías sociais e dun alcalde centrado en resolver os problemas da maioría dos veciños. Polo tanto, claro que hai unha alternativa a este modelo trasnoitado que estivemos a padecer a toda agora. Claro que o goberno local pode mellorar directamente a vida das persoas e non limitarse a facer amaños en camiños e en farolas. E o garante para facelo non é outro que o BNG. Por iso estamos convencidos de que hai futuro para Betanzos, porque xa vedes que hai ideas e, como digo, tamén hai xente disposta a dar o mellor das súas vidas para cambiar a situación da nosa cidade. Para iso é para o que veño hoxe a pedirvos o voso apoio. Pídovos o voto ao BNG para dar un empuxón a ese Betanzos emerxente fronte a ese outro Betanzos da resignación. Pídovos o apoio para que o Concello deixe de estar ao servizo dos poderes fácticos que ninguén elixe e para que o goberno que vos decidades sí que estea ao servizo da xente. Temos que transformar todo ese malestar do que falaba contra ese goberno de María Faraldo, contra ese goberno municipal do Partido Popular, dos dispendios e as ocorrencias, nunha marea de cambio. E pídovos que vos convirtades en axentes activos dese cambio, que entredes tamén en campaña. Diante de recortes e de estragos non abonda indignación, tamén hai que tomar partido. Pídovos que tomedes partido polo BNG, pola única alternativa para Betanzos, de forma que entre todas e todos fagamos que o vindeiro 22 de maio sexa o Waterloo do PP. Pídovos o voto como un préstamo a 4 anos, para demostrarvos que non todos os políticos son iguais e que estamos tamén os que queremos traballar para as maiorías sociais. Pídovos, en definitiva, que soñedes cun futuro mellor para Betanzos e para o país e que nos axudedes a construílo cun voto masivo ao BNG. Moitas grazas, ánimo e adiante.